Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. No Grupo Cultural Nós, a xente do redor, como resulta evidente, son moitos os grandes poetas cos que teño a honra de compartir espazo e aprender de cotío. Pero no caso de Carlos Abeledo, ademais de ter esas dotes didácticas, ten unha sensibilidade poética especial. E a súa filosofía de pensamento é moi próxima á miña. Carlos tamén é dos que pensamos que o máis importante nesta vida é ser feliz, coste o que coste e pese a quen pese. Carlos, no número 20 da nosa revista, regálanos 2 poemas que eu me atrevo a definir como sociais, que hoxe, neste espazo das madrugadas, tentarei de poñer voz. O primeiro titúlase Ao final. Matina o meu maxín. Non sei se penso ben ou son desconfiado. Dende logo non son dos que ollan para outro lado. A verdade é que esta vida me aborrece. Non sei se é que son eu ou o mundo é quen me abasta. Así ando eu, entre realidade e o que eu penso. Será perda ou vitoria? Será inferno ou ceo? Mas sei que no final verei que todo foi fracaso. O segundo, os imposibles. Andamos a conseguir o imposible. Tal vez por iso somos os máis pobres, mas queremos ser felices. Aínda que todos vayan na súa procura, de nada val nosa tristura en fronte á utopía. Eu podo decir e tamén xuro que non traio cheas miñas mans, que veñen tan baleiras como cando alá foron para tratar de conseguir os imposibles. Moitas gracias, Carlos Abeledo.